No pobo das Teixugueiras, celébrase dende tempos inmemoriais un entroido tradicional no que se conmemora o escarmento que deron a un recaudador de impostos que quixo excederse no seu traballo. O que ten de peculiar aquí é o meco e ese recorrido que se fai montado nun carro, vale? A historia di, a lenda di que este meco ten a súa orixe nun cobrador de impostos que viña por aquí, polas Teixugueiras, alá polo século XVI, e que a xente xa estaba, bueno, un pouco cansa de todo isto, entonces que o atou, que deu unha malleira, atouno nun carro e paseino por todo o pueblo. Entón que a partir de aí, todos os anos, se revivía un pouco esta historia, non? Eso é o que se conta. Non sei se é máis eso ou, bueno, as festas paganas e o cristianismo, bueno, todo isto, non? As festas de primavera. Este é o carro, que é un carro de toda a vida, o que pasa é que está reforzado, daste conta. É un carro tradicional, o único, se te das conta, están reforzadas as rodas, o cabezallo todo reforzado e esta estrutura que temos para pôr o meco. Cada ano bautízase o meco co nome dunha persoa máis ou menos famosa da que se quera facer escarnio. Trump. Hugo Chávez. A tradición di que o meco debe arder ao final da festa, pero nunha evolución do rito os bonecos dos últimos anos consérvanse, xunto co carro, para memoria e escarnio deles. Este sedeño ponse doble, 40 metros, temos ali os paus tamén. Son istas, non? Estes son os paus que van atravesados, así, no se deña. Este é máis grande porque este é o freno do... E estes teño o seu aquí porque os peliqueiros levan bimbios. Mira, preparalos. Espera un momento. Algúns dos maiores do pobo contanos o percorrido que facían e os nomes que lle poñían na época. Iba a carretera che faiámolo abaixo no mundo do pueblo e depois subía non, tramo cando ali foi. E tamén se lamentan de que xa non queda xente nos pobos. A triste historia das aldeas de Galicia. Aquí o carnaval este tiña moita importancia, o que pasa é que agora non é xente, non subían por aí, tampouco levantina 200 e pico vecinos. 200 e pico. Os foguetes avisan os veciños de que comeza a festa. Imos alá. É o momento de cortar o piñeiro que foi doado por un veciño e sacar del unha parte que se asemella ao meco. Despois, a base de motoserra e moita arte, iráselle dando xeito para que quede semellante a unha persoa cuns exaxerados atributos sexuais. Agora toca levar o tronco ao lugar indicado para a confección do meco, que todos os anos é o mesmo. Dende alí será levado ao pobo a rastras polos camiños e pola estrada. Gracias á experiencia dos artistas e á maquinaria moderna, o tronco adquire rapidamente forma antropomorfa. Os presentes axudan cada quen do mellor xeito que pode, ou dan opinión, ou simplemente disfrutan do proceso.
Chegou a merenda para repoñer forzas, pan, sardiñas e viño para todos os presentes. Comerase sobre o propio meco cumplindo coa tradición. Posteriormente, as propias latas de sardiñas formarán parte do meco en forma de grotescas orellas. Este é Darío, que é o padriño do meco. Entón fala pa ali, a ver, como ves o entroido, como ves, mira pa ali. É que lle vou falar agora. Claro, non sei, a ver, contalle como é isto. Xa sabemos o nome ou non sabemos o nome? Mira pa ali. O non vou ser, pois non os podo dicir. Entón hai que esperar logo. Hai que esperar. Cando se vai saber? Hai que esperar un pouco. Canto. Brais. Musicamente. Álvaro Méndez le llama Brais. Vas para abajo, ¿no? Vas para abajo. En lo plano, ponlo en lo plano. No te muevas. Veña, está. Ramón. A festa e o meco teñen unha música propia que se repite cada ano. A letra di: "Aí ven o mequiño, deixaino pasar, que vai tomar amores, no fondo do lugar". E alá vai o meco de arrastro no que será un accidentado camiño ata o centro do pobo. Os mozos tirarán del como tiraron daquel infame recaudador de impostos que quixo abusar deles. Con gran alegría e non pouco esforzo dos mozos que tiran del sucédense as arrancadas e carreiras co meco arrastras ata dar con el no pilón. Estamos nun dos momentos importantes da festa. O padriño, co acordo dos veciños, bautiza o meco con viño. Imos bautizar o meu. Pero, teño cuidado, que este home é moi traidor. Hai de bautizar porque non me quere de fogo. Rubiales. Rubiales, caralho. Rubiales. O señor Rubiales. E non tardan en voltar as carreiras e os tormentos para o meco que rematará varias veces no regueiro, nos lameiros, arrastrado polos camiños e, en definitiva, escarmentado pola súa ousadía. Madre mía. Basura humana.
Así non escapa. Como se quixera marchar a volar. Comeco atado no peto das ánimas e a inminente chegada da noite os veciños e veciñas vanse a cear e facer a festa. Pasarán a noite visitando as bodegas, troulando e compartindo cos amigos as fotos do momento. O día seguinte pola mañá, cando parece que todo estará preparado para empezar de novo a festa, o Meco non se atopa no seu lugar. Os mozos que quedaron de festa pola noite encargáronse de escondelo, e non o farán aparecer ata que esperten e consigan erguerse. Hasta que se levanten os que escondiron non... O Meco ainda de aparecer, Algúns veciños van preparando o carro no que se paseará o Meco polo pobo e as cordas coas que se tirará del. Está tirando a corda, no pau. Os rapaces e rapazas máis novos tamén queren probar. Aínda lles falta bastante para poder co carro, pero o importante é que vayan vivindo a tradición dende cativos. Cando, finalmente, aparece o Meco, os peliqueiros teñen que poñer orde, xa que parte dos veciños intentan impedir que o suban ao carro. Durante o resto da festa serán estes persoaxes os que se encargarán de controlar a xente que non se comporte como é debido. Unha vez máis, e será o que suceda ata o final da festa, algúns veciños daránlle a volta ao carro ou tirarán del para o lado que non é, cumplindo coa tradición e facendo que todo o proceso dure longas horas. Átase con gran ceremonia a corda no cabezallo do carro. En breve comenzará o paseo do Meco por todo o pobo. Xa co Meco no carro e todo preparado empeza o paseo do Meco polo pobo. A súa viaxe está establecida pola tradición que reza: o percorrido do Meco ha de ser desta maneira, ha de baixar polo Cótaro e subir pola Barreira.
Cada vez melloradas, cada vez tirado o peor. En varios puntos do traxecto do carro e o meco as veciñas preparan uns doces e algunhas bebidas para refresco dos mozos que tiran del. Boa falta lles fará porque aínda quedan moitas horas de festa por diante. Menos mal, e quedamos así. Ela ainda quedou arriba. mais rabacho iba, asinávamos das nosas nais, dos nosos abuelas, puñámoslle só blanquiñas, que é iso, amareluz, e ser forros, é a tradición de antes como se vestia no carnaval. Vestidas de blanco. De blanco, eso que anda aí que é... Que trago o bimbio. E os mozos. Usted foi, claro. Eu fui. É batía de boa gana. Bueno. Faltaría máis. Bueno, bimbios delgados, non dixes delgados, dos gordos. Xa guardábamos para darlle a malleira. Cambiou, que non baten como antes, ni nada, non sabes. Cambiou, non son tan brutos, pero isto sempre houve. Este xogueiro sempre foi de carnaval. Tiña un... Aí está, pobre meco, joder. Aí vai rodear. De novo Mariluz explícanos a figura do peliqueiro ou alguacil, a súa función, a súa vestimenta e o modo de confeccionala. Realmente as figuras son homes, non son mulleres. O sea, e as mulleres tratan os homes cas súas enaguas, cas camisas, e despois xa realmente o máis tal é o gordo, que está feito con bimbios. Bueno, logo cas cintas. Puñas unha toquilla aquí, así de lado o levo aquí, pero bueno, é así posta por aquí. E realmente o tal é o gordo, que está feito con bimbios e con xuncos. O sea, esta estrutura é de bimbios e estas son xuncos. E logo adornanse con cintas. Antes levaban a cara tapada con a toquilla, bueno, o importante é que non se conoce. E os peliqueiros son os que poden mallar. Son os que poñedes orden na E os festa, que non? fan que o carro, como che contaba onte, que vai a prevenir as
O sea, temos que chegar ali arriba, que é o Outeiro do Meco. E logo volver baixar hasta a miña casa. Hasta onde estábamos juntos. Quen decide para onde vai o carro? Pois é o recorrido sempre todos os anos o mesmo. O que pasa é que estes cabritos de adiante a veces levan por un lado e outro por outro, pero o recorrido está marcado de todos os anos. Sempre o mismo. Empeza a ascensión, como manda a tradición, hacia o Outeiro do Meco, onde se celebrará unha danza ritual. José Antonio Seara Nieves, na súa páxina web, seara.es, que recomendamos vivamente visitar, fai unha descripción de cada unha das fases da festa e do percorrido do Meco, xunto co seu significado. Xusto antes de entrar de novo na Praza do Pobo desenvólvese unha loita entre os que queren deixar entrar o Meco no pobo e os que pretenden impedilo. E, resolta a loita, o Meco chega por fin á Praza do Pobo onde presidirá a tardiña a lectura do seu testamento. O padriño da festa é o responsable de custodiar o testamento que foi elaborado o día antes. Con grande cerimonia entregarallo ao responsable de darlle lectura en público. O testamento do Meco ha de ser desta maneira. Ha de baixar polo cótaro e subir pola barreira. Eso non corto corno, non ten parte na barreira. Eu son os Rubiales. Este ano veño do Mundial. As mulleres ganaron a final. Pero dixéronme que algo fixen mal. E por un piquito fixéronme criminal. Non ia dimitir, No. Ao final as miñas palabras traguei. Non valeu. No testamento faise escarnio da persoa representada ese ano polo Meco e tamén se contan de xeito divertido cousas que lle sucederon aos propios veciños e veciñas. E falando de cagadas, o chileno foi de marcha á capital. E na mitad da noite entraron ganas de cagar. Ai, carallo, o que teño que apretar. Ou senón vou me esfurricar.
Anduvo busca que busca para poder descargar, pero non atopou un taco onde se agachar. Acordoulle que cun saco se podía apañar. O carallo foi que con que se ia limpar. Hostia, dos folletos de publicidade. O chileno dixo, isto non me volve a acontecer, pero non sei que carallo facer. Se poidera levar comigo o cagadeiro da casa, cona, unha caravana vou mercar. E así tamén os solteiros nas teixugueiras podemos viaxar. Ya lá foron a Celanova ligar. Son guapos, traballadores, musculosos, pero non saben bailar. E voltaron sin mollar. Despois de tanta gaita que tocou, o Ismael un grupo ao final xuntou. O Óscar de Palistroque na caixa. Presente! A Mariluz na pandereta. Ausente. O José Ramón Pachín, representante. E o Ismael, como non, leva voz cantante. Isto é para divertirse, que ninguén se sinta ofendido. E se algún non o ve así, que carallo fai aquí? Que quede na casa metido, que os que queremos disfrutar de necios e resentidos estamos fartos no lugar. Ata o ano que ven, o Meco. Muy bien.